O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, abordou cos representantes do clúster da Pizarra a posibilidade de que o Sergas realice os estudos e informes de recoñecemento da silicose como enfermidade profesional para deste xeito evitar que as persoas que residen en Galicia e padecen esta doenza teñan que desplazarse a Asturias para facer os exames. Sanidade vai analizar esta posibilidade para deseñar os pasos que compre dar de cara a formalizar un convenio de colaboración co Instituto Nacional de Seguridade Social, semellante ao que mantén esta entidade co Instituto Nacional da Silicose de Oviedo. Os pacientes ourensáns de silicose representan preto da metade do total de Galicia. Ao respecto, o Executivo galego puxo en marcha o ano pasado na área sanitaria ourensa un comité multidisciplinar de enfermidades intersticiais difusas e unha consulta monográfica para enfermidades pulmonares intersticiais. Este reforzo supuxo a creación dunha nova vía clínica no Barco de Valdeorras a través dunha consulta de neumoloxía e un servizo de xestión de casos. Trátase dunha enfermeira que centraliza o control e seguimento dos pacientes con silicose e facilita a coordinación co Hospital de Ourense, promovendo a agrupación das consultas para evitar desplazamentos innecesarios. Gómez Camaño pon en valor que a sanidade galega conta cos medios e a tecnoloxía necesaria para facilitar a detección desta enfermidade en calquera servizo hospitalario de neumoloxía do Sergas, calquera das 3 áreas sanitarias con especial actividade. Canteira, Ourense, Pontevedra e Vigo teñen procesos específicos.